Come on, get up! Pois esa foi unha das eleccións que tiñamos para vos nesta primeira xornada do mes de xaneiro, nesta noite de fin de ano. Esperando que fora do voso agrado e tamén esperando que non tomedes unha copiña de máis, así nos despedimos e facémolo con un tema que xa o poñíamos antes. Como cabeceira de remate son os Let's Go Culture con Dirla Dada. Bip, bip!